Moi boa tarde a todas, a todos, benvidos a este luns 25 de novembro do ano 24, luns no Ateneo, no que falaremos do cribado neonatal en Galicia. Se me permitides, eu vou a ser o poli malo e Cristóbal será o poli bo. Eu vou vos a dar os datos que non gustan. Os datos, neste caso, sociodemográficos de Galicia, porque, por si non sabíades, o ano pasado pechouse con un fillo por muller en Galicia, con un saldo vegetativo de menos 18.000 persoas, é dicir, houve 18.000 falecementos máis que alumeamentos, o cual é equivalente, para que nos fagamos unha idea a nivel Galicia, da poboación de Teo. E máis, esta crise demográfica permaneceu en Galicia desde fai 30 anos e continúa perpetuándose. Outro dato máis moi concreto, dos 313 concellos que hai en Galicia, únicamente 3 teñen saldo positivo, saldo vegetativo positivo, que son Ames, Oroso, ambos na comarca de Compostela, pero non así na capital, e Corcubión. Entón, vemos que o panorama evidentemente non é bonito, eso está claro. Pero, afortunadamente, o Xe Cristóbal vennos a presentar unha ferramenta para tratar moi ben a estes escasísimos novos galegos que veñen cada ano. Entón, hoxe falaremos da detección temperá de enfermidades xenéticas, metabólicas ou hormonais que poden causar trastornos na saúde. É dicir, vamos a presentar unha ferramenta de detección temperá que de enfermidades que poderían desencadenar menoscabos da saúde destes novos galegos. Entón, unha vez enmarcado máis ou menos a temática, a xustificación claramente demográfica que ten este tipo de iniciativas, preséntovos ao noso poñente de hoxe, ao doutor Cristóbal Colón Mejeras, da Unidade de Diagnóstico e Tratamento de Enfermidades Metabólicas Conxénitas do Hospital Clínico Universitario de Santiago. Cristóbal é doutor en Medicina, especialista en neuroendocrinoloxía e puericultura e licenciado en Medicina pola Universidade de Santiago de Compostela. Previamente, Cristóbal foi director de centro do Complexo Hospitalario Universitario de Pontevedra e xefe de sección de atención especializada do Servicio Galego de Saúde. Tamén xefe de sección de prestacións sanitarias. Entenderán vostedes que, ante este panorama, afortunadamente temos o mellor poñente que podíamos ter, ao responsable do cribado neonatal de Galicia. Boa noite. Moitas gracias, Álvaro, pola túa amable presentación. Eu casi vou dar a conferencia por aquí, porque así teño o teclado e podo manexar a presentación que vades ter aquí atrás, vale? Efectivamente, hai unha crise importante, para que os fagades unha idea. Cando o laboratorio empezou con José Ramón Alonso, que creo que anda polo foro, e con José María Fraga, en Galicia nacían 43.000 nenos anuais, 43.000. O ano pasado apenas chegamos a 15.000. O sea, o déficit de nacementos é unha realidade. Pero isto non quita que nos non sigamos traballando cos nenos intentando facer prevención, que é o máis importante. No seu momento, cando me indicaron de vir aquí a falar, me dicían que por que non falaba das enfermidades raras. A min dábame medo porque, xa lo veredes nunha diapositiva, hai máis de 7.000 enfermidades raras e nós apenas temos un puñadiño, apenas temos unhas 60 ou 70. É dicir, realmente, falar de enfermidades raras para min é un atrevemento, porque hai moitas que descoñecemos, non? Prefiro falar do que eu controlo, que é a parte das enfermidades raras que nos detectamos precozmente, non? Entón, para meternos, non teño ningún conflito de interés nesta charla, preparei nesta maneira a charla, non? Cunha pequena breve reseña histórica. Falarei un poquinho do cribado neonatal e dos cribados selectivos, como estes cribados selectivos nos permiten avanzar no cribado neonatal, donde estamos ahora avanzando. Estamos nun estudio de un cribado simultáneo, bioquímico e xenético, que é o futuro, e as liñas de investigación que temos desenvolvidas. Non é porque eu traballe ali, simplemente quero dicirvos que temos un dos centros de cribado neonatal mellores non só de España, sino do mundo. Moi poucos centros fan o que nós facemos. Xa lo veredes a partir do que eu vos o digo. Cando eu falo a nivel internacional
non somos referencia europea dentro de Metaberm, e temos que andar, de feito, acabo de chegar de Praga, temos que falar sempre de enfermidades raras, como son moi poucos, temos que colaborar entre distintos centros e falar entre nós e, digamos, non intercambiarnos, pero sí intercambiar coñecementos para poñernos de acordo entre todos, non? Entón, me gusta presentar o Camiño de Santiago, pero moita xente non sabe nin onde está Santiago. Entón, lles explico un pouco e a xente xa rapidamente entende. Entende por que nunha cidade tan pequena de 100.000 habitantes temos un hospital tan importante, unha facultade de medicina tan prestixiosa. Porque, como sabedes, aquí, isto Santiago non teño nada máis que explicar, moitas enfermidades eran consideradas castigos divinos, etc., e a curación era polo Camiño de Santiago. Incluso no Codex Calistino está descrito unha delas moi importante, como é a gangrena seca, que está no libro primeiro, precisamente, que era producida ao ergotismo, producida polo consumo de cornezuelo de centeno. Entón, o cornezuelo de centeo é moi habitual por aquí, polo norte, porque aguanta bastante ben o centeo, e conforme iban peregrinando, a partir de aquí xa era trigo. Entón, ibanse curando e era un dos milagres do apóstolo. Para falar do cribado neonatal temos que falar de dúas nais coraxe. A primeira era unha nai noruega, que foi etiquetada de enfermera psiquiátrica, porque tiña alucinaciones, porque lle cheiraba mal aos ouriños dos seus fillos. Sería esta señora, Borgi e Harry Egeland, que era o seu marido, os dous eran graduados en odontoloxía, e cando ven que a súa filla Liv e o seu fillo Doug, pois tiñan graves problemas de deambulación, graves problemas de retraso, e, como tiñan formación, era de un nivel alto, pois tuvo a sorte de estar emparentada, esta sería Borgi, pois estaba emparentada con un químico que era o Dr. Folling, que tamén era médico, e que tiña unha serie de metodoloxías da época. Entón, facían análisis, xa non sabía que mirar, que ver e tal, e dixo, tráeme a orina e vouno analizar. E había un test que se chamaba o test de cloruro férrico, que era para detectar acetona, para detectar a diabetes. Era un test colorimétrico que cambiaba a laranxa. Pero, curiosamente, a oriña de Liv pasou a verde. El quedou sorprendido. Como era químico, dixo, vamos a averiguar que é isto. E ao final encontrou o ácido fenilpirúvico, co cual esta señora, que aquí a vedes pouco antes de morrer, pois tuvo unha vida bastante dura, non? Porque o seu fillo pequeno morreu 2 anos despois. Liv, cando tiña 20 anos, pois mudou por culpa da fenilcetonuria, que é a enfermidade que ten ela, pois era moi agresiva, moi mordía, entón tiveron que ingresala, eso levou moi mal ao seu pai Harry, e de feito faleceu aos 46 anos, cheo de dolor, e a súa nai visitaba todas as semanas, dándolle as cousas que lle gustaban, etc., hasta que faleceu a nena aos 51 anos, a nena xa con 51 anos. Ela faleceu aos 87 en Oslo, e lle fixeron unha homenaxe en Noruega, que eu creo que é bastante importante, porque esta muller, todo o mundo lle dicía, non sabemos lo que tiene. Esta é a maior problema que teñen as persoas que teñen enfermidades raras. Non sabemos, é que non sabemos o que ten, non sabemos que é. Entón, para ela nunca foi esta resposta como suficiente, non? Entón, persistindo na súa búsqueda e tal, e a min a frase que máis me gustou do seu homenaxe foi este: el dolor y la frustración que experimentaste por la discapacidad intelectual de tus 2 hijos ahora deberían verse suavizados al comprender que sus vidas no fueron en vano. En un sentido muy real, ellos sufrieron para que muchos otros pudieran beneficiarse. Este fue el descubrimiento de la PKU. Pero houve outra nai, esta do ano 1951, unha nai moi insistente que era Mary Jones, xa se sabía o que era fenilcetonuria, xa se sabía como detectala, e a esta nai lle dixeron, a súa filla ten fenilcetonuria, non podemos facerlle nada máis. E ela decía, como que non lle poden facer? Ten que haber un tratamento, ten que haber un tratamento.
Entón andaba detrás do médico que era de orixe alemán, que estaba en Birmingham, facendo pediatría, que era Horst Bickel. E andaba, literalmente, hoxe estaría na cárcere por acoso, porque o esperaba todos os días a saída do hospital: por favor, ten que axudar a miña filla, por favor. Chegoulle dar paraguazos. O sea, foi unha cousa terrible, non? Este home, bueno, tiña un coñecido que era Louis Isaac Wolf, que era xudeu. Wolf, este home traballara nos campos de concentración nazis. Despois dos campos, a xente que salía rescatada con vida viña caquéctica, moi desnutrida, e non podían tomar leite, porque rapidamente tiñan unhas diarreas tremendas. Entón había que desproteinizar esta leite. Entón ele era experto en facer estes descaseinatos. Entón Bickel lle dixo: e se facemos un experimento, quitámoslle todas as proteínas e engadímoslle nada máis que os aminoácidos que nos interesan e a ver se funciona. Esta nena, pasa que colleu unha tarde, foi a primeira que experimentou o tratamento da PKU que empregamos aínda hoxe. O sea, hoxe os nenos reciben simplemente unha dieta libre de fenilalanina a niveles moi baixos, non a cero, porque, por desgracia, un aminoácido esencial, pero hoxe todos temos nenos que xa, bueno, nenos, xa fixeron carreiras e xa están traballando en carreiras por aí. Esta é unha placa que lle dedicaron a Sheila Jones no Hospital de Birmingham, donde claramente fai a homenaxe do principio de que foi o tratamento da PKU. Bueno, o cribado neonatal identificar en nenos que son aparentemente normais, é dicir, población totalmente normal, a cual nos buscamos, digamos, no horizonte unhas montañiñas que digamos, este hai que estudialo, este hai que estudialo. Aquilo que nos destaca realmente non é unha unidade de diagnóstico, realmente unha unidade de cribado, é dicir, de raspado, e dicir, bueno, vamos a coller este neno e vamos a estudiarlo un poquinho máis porque parece que, e logo sí que facemos técnicas diagnósticas, non? Hai xente que dice, pero isto é carísimo, porque, bueno, estas son datos reais que calculamos o meu anterior jefe, José María Fraga e Maseu, sobre as altas de Galicia. Perdón, a ver se pode ir para atrás. Bueno, a ver se pode ir para atrás. Sí. Estas son os costes reais das altas galegas. E vedes que no período neonatal o coste de 228 millóns de euros anuais é moito máis alto que hai xusto na terceira idade, que son as máis altas, sobre 184 millóns de euros. Que significa isto? Que calquera intervención que nos fagamos para evitar ingresos nesta, que son habitualmente malformacións, alteracións xenéticas, etc., implica aforro, por moi caro que sexa o tratamento. E, por outra banda, recordemos que a discapacidade ten un costo social. Esta é a carga extra que lle supón ás familias estar cun neno con discapacidade. O sea, unha discapacidade física, por exemplo, supoñe unha carga extra para a familia de 53.000 euros anuais. E como se calcula isto? Está calculado, e tedes as referencias, porque non só é os costes sociais dunha silla, unha cadeira de rodas, estas cousas, non. É que o pai ou a nai perden oportunidades de mellora laboral, que tamén hai que imputar. O seu irmão non pode facer a carreira que lle gusta porque tamén ten que estar axudando. Estes costes son os costes reais da discapacidade. Entón, cando hai que facer un estudio de coste-efectividade, hai que ter en conta non só o coste do tratamento, sino o coste que significaría non darlle o tratamento. Como reseña histórica, se yo expliquei que empezou a fenilcetonuria. A seguinte que apareceu foi o hipotiroidismo conxénito. Incluir novas enfermedades sempre foi unha cruz. Quen traballou nesto sabe o ben. Cada vez que dicía, bueno, pois vamos a incluir a galactosemia. Por qué? Para qué? Quanto costa? Canto non sei que, non sei canto? Bueno, pois hoxe vedes que a PKU foi incluída no ano, perdón, o hipotiroidismo conxénito foi incluído no ano 73. Pois a maioría dos centros de cribado do mundo aínda están aquí. Pouco a pouco foronse incluindo novas enfermidades, como a galactosemia, etc., pero o gran salto foi cando na Universidade de Duke, nos anos 90, establecen a tecnoloxía de masas en tándem. E Galicia, o noso centro, foi un dos primeiros do mundo de ter esta tecnoloxía. Que significou isto?
Pois que pasamos dese grupiño de enfermedades a todas estas. É dicir, que de repente tes máis de 50 enfermedades que podes detectar cun simple aparato. Entón, isto foi un salto estrambótico, foi enorme, foi un salto enorme. Que ocorre? Que sempre dá medo, porque estas enfermedades son minoritarias, raras, e que o clínico tamén ten a súa preferencia dicindo, que me estás diagnosticando e como abordo eu isto, como trato eu isto, non? Bueno, entón, non se pode incluir calquera enfermedade. Hai uns principios que xa se fixeron no ano 68, que son na OMS os principios de Wilson and Yanga, pero foron revisados por un pediatra experto en ética, que é Alan Fleischman. Alan Fleischman foi o gran impulsor dun cribado neonatal ampliado en Estados Unidos, o que se coñece como RASP, pero que nos estamos aplicando aquí en Galicia, por exemplo. Porque ao principio se decía que a enfermidade tiña que ser moi grave, tiña que ter un tratamento efectivo, tiña que tener unha prevalencia adecuada, etc. E nestes momentos este gran paradigma mudou. Xa non é buscar por que cribar, sino buscar se o teño aquí, se o vexo, por que non o vou informar. Hai que cambiar esa mentalidade paternalista, yo voy a ver lo que quiero, yo lo tengo aquí y usted en su autonomía decida si lo quiere saber o no. En España regulouse o cribado neonatal cun decreto do ano 78 que regulaba os centros de cribado e como se debería facer. Galicia é dos que empregamos sangre e ouriños, e en España nestes momentos só hai dúas, que son Murcia e máis nós, os que empregamos sangre e ouriños. Os ouriños son moi importantes, de feito, nos permitiron facer unha serie de enfermedades que falarei despois. Este é o programa que existe a nivel galego, que, como sabedes, depende da Consellería de Sanidade, en concreto da Dirección Xeral de Saúde Pública, que nestes momentos está apostando fortemente polo cribado neonatal. De feito, o ano pasado incrementamos unha serie de enfermidades, en concreto que a atrofia muscular espinal e a inmunodeficiencia combinada grave. Este ano empezamos con adrenoleucodistrofia ligada a X, son verdaderos pecados os nomes, a enfermidade de Pompe e a mucopolisaccaridose tipo 1. Antiguamente se facían cousas como esta. Isto é unha obra de José Ramón Alonso que está por aí, que facía o que se chamaba ensaios a la gota, eran ensaios colorimétricos cos ouriños para detectar a galactosemia con cromatografías en capa fina. Bueno, todo isto xa está máis que superado. De feito, nestes momentos empregamos o sistema de masas, que é moito máis preciso, moito máis, como vedes, xa temos unha cuantificación exacta e medimos exactamente o que hai. No ano 2006, recordade, o Masas empezou en Galicia no ano 2000, o primeiro centro de España, un dos primeiros de Europa e un dos primeiros do mundo. No ano 2006 éramos o que tiñamos a carteira de servicios máis amplia. E non temos a hiperplasia suprarrenal conxénita porque daquela non existía un sistema, era por radioinmunoensayo, era marcaxe con cobalto 57, e non tiñamos os residuos, non podíamos eliminalos adecuadamente. De feito, había unha... E os dous casos que detectáramos no seu momento chegábamos tarde, porque daquela se facía a toma de mostra entre un quinto e o 8º día de vida. Agora o facemos entre os 24 horas e as 48 horas. Entón, as que son de pérdida de sal xa estaban ingresados, estaban moi malitos, e cando chegaba se decía, non, xa o sabemos, e xa o fixemos e tal. E a fibrosis quística, empezamos no 2003, e as hemoglobinopatías, aínda que se empezamos no ano 98, a Axencia de Avaliación de Tecnoloxías de Galicia dixo que en Galicia non había que facelo, porque aquí non había poboación estranxeira. Non era certo, porque nós no piloto encontráramos un. Pero non quixeron. Entón, fomos, de feito, a última comunidade autónoma que aplicou isto. E estamos encontrando todos os días. É dicir, ás veces os criterios das axencias de evaluación de tecnoloxías non son axeitados. De feito, fixo un en contra do cribado de fibrose cística que tuvo logo que cambiar e dicir que sí, que hai que facelo, porque non tiña un tratamento. Bueno, isto seguiu así. No ano 2013 había xa varias comunidades autónomas que incorporaron o Masas, aquí vedes todos,
Menos o País Vasco é un tema especial porque teñen o masas, pero non queren ver. Entón, ocultan, é o único do mundo que tendo todos os marcadores, oculta os que non queren ver, e só quedan con estas, non me preguntedes porque está en manos da súa saúde pública. E no ano 2015, o laboratorio nunca foi laboratorio dun servicio clínico, do servicio de neonatoloxía. Estamos os dous xuntos. Entón, como xuntos, facemos todos os proxectos de investigación e facemos toda a nosa actividade en conxunto. En estes momentos somos CESUR, somos un centro de servicios de referencia. E como vedes aquí, para enfermedades metabólicas, estes son todos os que está un en Onoso, o de Cruces en Bilbao, de la Fe de Valencia, San Joan de Déu de Barcelona, Valle de Brón Barcelona, Ramón y Cajal de Madrid y 12 de octubre de Madrid. Son os únicos CESUR que hai en España para enfermidades metabólicas. Bueno, despois de 2 décadas de experiencia en el cribado ampliado, que significa isto? Pois temos máis de 40 patoloxías. A recordar que hai moitos que estaban con 2. Asturias, hasta aí pouco, só facía 2. Temos moitos mellores marcadores bioquímicos. Ademais, agora, ao diagnosticarlos moito máis temprano, vemos que a historia natural da enfermidade muda totalmente. Non é o mesmo detectar unha enfermidade con síntomas, moito máis tarde, a un neno que non ten nada, está sin nada. Logo vos ensinarei uns casos de MPS1. Que significa isto? Que se reduciu dunha maneira significativa a morbimortalidade destas enfermidades. De feito, publicámolo. Aquí está Mariluz Couce de primeira, que foi, porque é a clínica responsable e tal, pero está Deise Castiñeiras, Dolores Bóveda, Ana Baña, Cocho, Javier, estou eu, José Ramón Alonso e Fraga. É dicir, todos os que traballamos neste eido. Como vedes, despois de 10 anos do estudio de masas, que foi publicado no 2010, presentamos 137 casos de erros conxénitos do metabolismo que nos detectamos, e o máis importante é que foi o primeiro estudio en pacientes diagnosticados por cribado ampliado en España e o primeiro a nivel mundial que resalta os beneficios da mostra de orina para o seu diagnóstico e tratamento precoz. Porque non todos contan ca orina. E a orina, por exemplo, nos evita un 83% das repeticións. Os pongo un exemplo. Nas masas tives unha masa, pero esa masa pode ter interferencias. Un neno que nace, por exemplo, unha ruptura prematura de membranas, entón a muller sempre se lle dá unha cobertura antibiótica, que é ampicilina e gentamicina. Bueno, pois estes antibióticos no seu metabolismo producen un ácido que se chama ácido piválico. Pois o ácido piválico vaiche enganar porque vas ver a isovaleril carnitina elevada, porque é unha interferencia isobárica. Entón ti des, teño unha isovalérica, teño unha enfermidade, unha aciduria isovalérica. Que pasa? Tes a orina, e na orina estudias o ácido isovalérico, non o ten, logo é unha interferencia isovalérica. Eso fixo que moitos centros non quixeran facer a isovalérica, porque, por desgracia, o uso de antibióticos é moi frecuente. Entón, dicía, é que temos moitos falsos positivos, entón isto xa non vale para cribado. Bueno, pois nós, por exemplo, non temos ese problema. Isto é como funciona o Ministerio de Sanidade. No Ministerio de Sanidade estamos 49 membros, 49, das 17 autonomías, con as representantes das Consellerías de Sanidade, máis a xente que traballamos no laboratorio, etc. Cal é o problema? As distintas comunidades autónomas fixeron o seu propio programa e o Ministerio dixo aquí non hai equidade, porque un neno de Galicia está moi ben coberto, pero un neno de Asturias, por exemplo, ou de Extremadura, bueno, Extremadura non tanto, pero de Castela e León non tanto. Entón, vamos a facer un mínimo e están aprobando unha tras outra as distintas enfermedades. Va moi lento, xa levan aprobadas 12, nestes momentos van incluir outras 4 máis, estamos agora estudiando outras 3 máis. Menos mal que hubo un pequeno cambio agora no Ministerio, están intentando que aceleremos este proceso e que vaya un poquinho máis rápido. En Galicia vamos mellor. Vamos mellor por qué? Porque temos o noso comité, onde estamos nada máis que 7 membros, que somos 2 dos laboratorio, 2 dos clínicos, aí xa van 4, e logo a de Axencia de Evaluación de Tecnoloxías e a xente de Saúde Pública. Está regulado por un decreto do ano pasado,
De golpe xa aprobamos as 35 que facíamos polo masas, máis hipotiroidismo conxénito, máis homeglobinopatías, máis hiperplasia suprarrenal, e no 2003 aprobamos rapidamente o SCID e a SMA. Eu contaba por a prevalencia que decían por aí polo mundo que de SCID íbamos a encontrar un caso cada 4 anos. Bueno, pois apareceu uno no primeiro ano. De SMA dixen, aparecerá un caso cada ano. Con esta tasa que temos, pois apareceron 4. E os 4 a tratamento. E a terapia é unha terapia xénica, é unha terapia moi específica que hai que dala. Este máis ou menos é o panel que temos nós. Dicimos, bueno, pois vamos a incluir máis. E por que non incluímos máis? Sí, pero a mostra que temos é limitada. O sea, para facer todo isto, nos precisamos 9 discos diferentes. Entón, como podemos avanzar? Pois o avance vai con o que nos chamamos técnicas multiplex. É dicir, con un simple disco ver moitas enfermedades á vez. E, de feito, este ano xa metemos o POMPE o MPS1, pero está xa en experimentación e nós estamos participando nel, un multiplex onde podes estudiar 27 enfermedades e léalas todas nada máis que en 2 minutos. Entón, as posibilidades non só é por efectividade, sino que hai outra cousa moi importante detrás. Aquí hai enfermedades ultra raras. Ultra raras, unha enfermedade rara é unha prevalencia de 1 por cada 2.500, pero unha ultra rara é máis de 1 por 100.000 e incluso 1 por millón. Se aquí nacen 15.000, imaginaros canto tempo tiña que pasar para que aparecera uno. Entón, estas enfermedades son realmente moi huérfanas, son orfas de toda a vida. Entón, que podemos facer? Pois, se está aquí e non che costa nada mirala, que te costa mirala? Por exemplo, eu vexo todos os días o déficit de piruvato carboxilasa, non encontramos ningún, pero eu vexo todos os días. Estou ca alerta de se aparece un neno con esta posible. Non me costa nada, pois igual que vexo estes outros marcadores, pois vexo un máis. Como podemos avanzar, ademais destas técnicas múltiples? Pois facendo cribados selectivos. Por que? Porque a maioría destas enfermedades raras non as coñecemos. Non sabemos nada delas. Aparece ao mellor un caso, pero aparece un caso en Bilbao, outro caso mellor aparece en Almería. Entón, que facemos? Pois nós tivemos a iniciativa de, a través dunha serie de enfermedades, hai grupos de enfermedades, unhas que se chaman lisosomais, pois de facer un cribado selectivo. Isto detrás hai moito traballo porque hai que convencer os médicos para que identifiquen cales son as posibles enfermidades para que che manden as mostras e ti podas analizalas. Realmente nos permite identificar as poblacións de riesgo, temos que ter unha proba de cribado sensible que a temos e que exista tratamento, porque senón ti non podes ir a unha familia dicindolle ten esta enfermidade porque o seguinte vai facer como Mary Jones, é dicir, eu quero un tratamento, o sea, non. Entón, nos desenvolvimos este tipo de cribados nacionais, o sea, non somos referencia, recibimos de toda España. Un é para a mucopolisacaridosi, que é o FINE, outro para lipofuscinosis tipo 2, que é o LINCE, e outro para a enfermedade de Pompe, que é o IDENTIFY. Nós xa publicamos os resultados que tivemos no seu momento e baste como exemplo para explicaros como funciona, por exemplo, estes cribados selectivos. Estes cribados selectivos nacen como unha ferramenta exclusivamente para médicos. Nós non queremos participación directa de pacientes. Sempre un diálogo médico-médico. Porque, ademais de que é máis conflictivo, non queremos asumir a responsabilidade do consentimento informado, de unha serie de... Non é o mesmo que un médico que ten o paciente ao lado, que ten un paciente problemático que non sabe o que é e nos pode enviar as mostras. Cal é a ventaxa? Que, primeiro, é totalmente gratuito. É simplemente mandar unha mostra de sangre de uriña, que é fácil de obter no mesmo consultorio, e nos lo envía por correo. O sea, o único que ten que facer é tomar a mostra e mandarnos. Nada máis. É 100% gratis. Vale. Como surdiu isto? Bueno, pois por unha inquietude, os pais, as nais Coraxe, pois a Asociación MPS España. A Asociación MPS España decía: a nosa enfermidade está totalmente abandonada, ninguén traballa con ela, estamos desesperados, se están diagnosticando os nenos moi tardíamente. Entón, que podemos facer? Bueno, pois, gracias á sponsorización cunha serie de sociedades científicas, pois, lles explicamos o que tiñan que
que facer. E nos preparamos uns kits. Esta é a enfermedade de Marotola-Mi, por exemplo, a MPS6, que pode ser un espectro, como vedes, moi amplio, desde moi grave a máis leve. Todos teñen a mesma enfermidade. Isto é unha das grandes dificultades das enfermidades raras. Teñen un espectro tan amplio que, así como este caso non pasaría desapercibido a moita xente, estes dous casos, por exemplo, pasarían totalmente desapercibidos e nunca serían detectados. E que lles insistimos? Pois, por exemplo, esta facies tosca, etc. Aí todo o mundo identifica unha MPS, pero nun neno non é así. Que lle decimos? Pois un neno con síndrome de apnea del sueño o con un túnel carpiano, un neno con esa enfermedad, rápidamente unha MPS. O sea, un neno non pode tener un síndrome de túnel carpiano. Se ten un síndrome de túnel carpiano, o primeiro que pensa é unha APS. E logo posturas, o que se chama postura de John Wayne, como se parece que vai sacar a cartucheiras, que vai disparar. Pois ese tipo de posturas, a un neno dun ano, pois pode chamar a atención, que teña catarros recurrentes. Entón, nos alertamos os pediatras que teñan en conta estos signos, que teñan hernias de repetición, que unha hernia, outra hernia, operan diferentes hernias sin solución. Nos lisosomas temos máis de 60 enzimas. Bueno, hai moito máis. Os lisosomas non vou entrar aquí porque non é o foro, pero fijaros somente con que falle un destes, xa nun lisosoma hai 60 enfermidades diferentes. A forma de traballar é como en capas de cebola. É dicir, que fai o lisosoma? Pois, entre outras moitas cousas, é unha zona de reciclaxe. Entón, que son os mucopolisacáridos que se chamaban antes, agora chamamos glicosaminoglicanos? Son cadenas largas de azúcares que son estructurais, son os que sujetan as células, por exemplo, están no tecido conjuntivo, etc. Entón, o noso corpo recicla. E para reciclar, ven unha enzima que quita unha fase, deixa, digamos, quita unha capa, ven o seguinte enzima, quita a seguinte. Pois aquí vemos, por exemplo, nun heparansulfato, os distintos enzimas como van destruindo e cortando esta, e vemos que cada un deles está producido por unha enzima. Estas enzimas, que serían todas estas que tedes aquí en amarelo, o fallo de cada unha delas daría lugar a cada unha das MPS que hai, dos tipos que temos. Entón, estes son os distintos glicosaminoglicanos e as distintas enfermidades que hai. Como podemos diagnosticar estas enfermidades? Por sangre e por urina. Nos ouriños, pois é moi fácil, estudiando os glicosaminoglicanos. E por sangre, estudiando a actividade enzimática. Cal é o problema da orina? Que é que a concentración de glicosaminoglicanos depende da edad. Entón, os nenos recién nacidos, por exemplo, teñen 10 veces máis glicosaminoglicanos nos ouriños que os adultos. Entón, isto é un problema, non? De feito, aquí participamos nós con un grupo de traballo para definir como traballar nestos e concluímos unha técnica que era por masas, que é o máis sensible, e que co que traballamos. En sangre xa é máis fácil, porque aquí hubo moitos máis centros, e aquí o que cuantificamos é a actividade enzimática. Bueno, esta era de orinas en concreto. E lles explicamos que nos buscamos MPS, pero podemos encontrarnos outras enfermidades que son parecidas ás MPS e que as que hai que facer diagnóstico diferencial. E unha delas, de feito, incluímos ahora no FIND, é a alfa-manosidose, que é esta de aquí abaixo, porque se vedes ten os mesmos sintomatología e signos que, por exemplo, a enfermidade de Harler. E aquí vou vos presentar, despois de 10 anos de traballo, o que levamos feito. Pois aquí vedes cada puntiño, desde Canarias, pasando por Melilla, Baleares e toda España, participaron todas as provincias españolas, e siguen participando, máis de 150 centros de primaria, 170 hospitales, máis de 500 médicos que envían mostras. En total analizamos a máis de 1.500 pacientes e detectamos 90 casos que estaban sin diagnosticar. Como vedes aquí, a máis prevalente é MPS2, con 20 casos, e logo, bueno, San Filipo en todo o conxunto, que sería a 3A, B, C e D, sería máis prevalente, e logo Morquio e MPS1. Morquio sería a 4A, que serían 19 casos. Cal é a ventaxa desto? Que ahora sabemos que prevalencia ten esta enfermidade en España. E sabemos a súa prevalencia neonatal. E vemos que pode ser 1 por cada 40.000 nacidos, que é algo similar
o que podemos ter, por exemplo, con unha cistinuria ou cosas así. Cal é a idade do momento de diagnóstico? Pois, como vedes, a maioría do 71% dos casos que detectamos tiñan menos de 5 anos, co cual, bueno, podemos detectalo moi precozmente, a pesar dos problemas dos ouriños, non? E podemos poñer España nun mapa nacional e vemos que temos a mesma prevalencia que o resto do mundo, non? Sobre todo a nivel europeo. E somos dos poucos centros que detectaron SLAI, 2 casos de SLAI, moi poucos centros. Podemos estudiar moito máis a fondo as mutacións que temos na nosa poboación. Vedes aquí os nenos de menos dun ano, chegamos a detectar 5 casos de menos dun ano. E por que vos poño isto aquí? Vos poño isto aquí porque isto foi moi importante para decidir meter en cribado neonatal o MPS1, que é a última que incorporamos. Vos traio aquí, creo que teño tempo para explicarvos, para que non sexa tan aburrido de casos e tal, 4 casos reais de MPS1. Son 4 nenitos, un de 10 meses, outro de 9 meses, unha nena que xa foi moi tardía de 3 anos, traigo aquí, porque quen se beneficiou dela foi a súa irmá, o caso 4, que xa foi diagnosticada con 5 días, porque o caso índice era de irmá, entón había risco, mandáronnos a mostra nada máis nacer e detectámola con 5 días. Os que xa eran maiorciños, por exemplo, a de 3 anos xa tiña unha macrocefalia, cunha dismorfia facial importante, tiña unha apnea obstructiva do sono, con unha adenotonsilectomía xa feita, é dicir, lle quitarán as amígdalas, tiña unha pequena hernia umbilical tamén operada, e os pais eran cosanguíneos, igual que a da outra nena. En cambio, a outra non tiña nada todavía. Tiña 5 días e non tiña nada. Os de 10 meses e 9 meses, xa vedes que tiña esa clínica, os 9 e 10 meses, con hepatosplenomegalia, as manos en garra, rigidez articular, non era capaz de estender o brazo, etc. E infeccións respiratorias frecuentes, que é un signo moi típico de pediatría. Bueno, como se trataron? Pois con terapia de reemplazo enzimático, que é un tratamento relativamente caro, porque hai que darlle unha inyección intravenosa en un hospital de día pediátrico porque é durante horas, unha infusión lenta, cada 15 días. Pero o tratamento FETEN é un trasplante de células hematopoyéticas. O problema é que non se encontraba donante. Entón, no primeiro caso, ao non encontrar trasplante, púdose mandar a Milán a un ensayo clínico con unha terapia génica e tal, al final, con un trasplante autólogo, non se encontrou, entón, ca terapia génica parece que está ben, fixo a idade dos 2 anos. Que é a terapia génica? Meterlle un virus co gen modificado de forma que o seu fígado vai fabricar a proteína, a enzima que non funciona. É unha inyección unha vez. É carísima, porque é carísima unha inyección, aí non vou entrar nos precios, porque os laboratorios teñen as súas políticas, pero probablemente conforme vayamos detectando, tratando, diagnosticando, evidentemente baixarán os precios. Con respecto aos demais, foron trasplantados. A mala sorte foi o caso 2, que tuvo trasplante, pero rexeitouno, e houve que trasplantalo por segunda vez. Bueno, e como están agora? Pois todos están ben. O sea, o caso 4, que tiña 5 días, está perfecta, non desenvolveu ningún problema. A súa irmá, aunque xa ten 3 anos e 7 meses, tuvo pouco compromiso do sistema nervioso central porque pode producir retraso mental e cosas así, sobre todo convulsións, hemiparesias. En principio, foi aceptada para un donante non relacionado e está por aí. Os demais mejoraron bastante ben. O máis curioso foi o de 9 meses, porque estes nenos solen ser de talla baixa. Este neno está no percentil 97, é dicir que está bastante crecidito. Cal foi o maior logro deste tipo de cribados? Pois que logramos disminuir a idade media de diagnóstico. Esta idade media das enfermidades lisosomais nosas, según recibíamos as mostras. Como vedes, desde o ano 2007 hasta 2012, a idade media de diagnóstico estaba ao redor dos 40 anos. Diagnosticábamos pacientes con 40 anos. E desde que empezamos a meternos nos programas estes dirigidos, pois baixamos, aquí falta o 2023, que serían 5 anos, que son os 5 anos que os presentei ao principio. E cal é o futuro? Pois o futuro vai polo cribado bioquímico genético,
que de feito estamos metidos, como xa vos anticipei, recordar que hai máis de 7.000 enfermidades raras e o 80% son genéticas. Entón, como vos dixen, hai moitas enfermedades que non se poden incluir porque son extraordinariamente raras, son ultra raras. Entón, estamos metidos nestes momentos nun proxecto nacional que está financiado polo Instituto Carlos III, donde coordinamos, Mariluz Couce, a investigadora principal, donde coordinamos 8 centros de toda España. E o que intentamos é facer o estudio simultáneo genético e bioquímico e, sobre todo, buscar a mellora. En principio están incluídas máis de 300 enfermidades que se podían cribar dunha vez. Por que isto é posible? Pois sabedes que o proxecto Genoma Humano, que se empezou tiña unha idea de facerse en 15 anos, pero acabouse en 13 anos, no ano 2003. E por que acabouse en 13? Porque evolucionou dunha maneira tan rápida e tan barateira, digamos, da tecnoloxía, que daros conta que agora, comparado co proxecto Genoma, podemos facer un exoma completo e incluso un genoma completo dun paciente 8 millóns de veces máis rápido, 24.000 veces con máis información e un costo de 3 millóns de veces menor, porque antes costaban millones, ahora por apenas uns centos de euros tes un xenoma completo. Pero sabedes que todo isto ten unha serie de problemas éticos, de que facer cas mutacións de significado incierto, que facer cos portadores, etc. Co cual, ainda está en investigación, pero o futuro vai por aí. Aquí vos pongo un exemplo do que significa un cribado genético. Esta é a mesma enfermidade, MPS1, a dos nenos de antes. Pois están descritas máis de 1.500, máis de 1.500 mutacións, variantes, digamos, porque agora xa ninguén fala de mutacións, falamos de variantes. E patoxénicas, é dicir, asociadas realmente a enfermidades, só hai 300. Entón, que pasa co resto? Que as 700 son benignas, non hai problema, pero que pasa cas 500 que non sabemos o que son? E que non hai. Ese é un problema ético que temos que seguir investigando e traballando para saber como abordarlo. Aquí vos pongo exemplos dos que xa están en marcha, igual con noso. Estos son en Estados Unidos. Hai, como vedes aí, 5 diferentes proxectos en Estados Unidos. Este estudian 78 xenes, este 466, este 954, etc. Isto en Europa, 300 xenes, 50 xenes e 78. Este é o noso. Empezamos midindo impact e nós temos para estudiar 682 xenes, non só de patoloxía, sino tamén aproveitamos para meter 45 xenes de farmacoxenética, é dicir, de resposta xenética. Hoxe xa sabemos por que hai xente que un tratamento lle vai ben a un e outro que ten a mesma enfermidade. Non, porque hai base xenética, sabemos a epixenética, a importancia que ten. Entón, é importante estudiar todo isto. Perdón, porque é así como un pouco duro entender este tipo de cousas, non? Dentro dos nosos campos de investigación, e con isto remato, estamos en novos enfoques, porque son as ómicas, as grandes ómicas. Xa se acabou aquelo, vou estudiar a TSH. A TSH xa é máis que pasadas, sabida, etc. Todo o mundo xa sabe o que é hipotiroidismo, xa sabe o que hai. Eso non é o foco. O foco é estudiar de golpe miles de proteínas. Eso é o que é a proteómica. Aquí vos poño un exemplo do que significa fijar que cantidad de proteínas. Aí temos máis de 922 proteínas nun só paciente que podemos estudiar e que podemos asociar ca genética e podemos asociar co seu cuadro clínico. Este é o futuro e aquí temos un campo importante con 3 investigadores potentes. Este é un estudio que fixo o meu compañeiro Víctor, que é agora doctor en farmacia, donde fixo un estudio con pacientes morquio, que é unha MPS, un tipo de MPS, antes del tratamento, despois do tratamento e grupo control. Isto sería o grupo control. Isto traigo aquí porque é moi ilustrativo. Estos son proteínas. Vedes que están de verde todas estas proteínas, pero son o grupo control. Nosotros non. Logo, estas poden ser proteínas que poden utilizarse como marcadores de enfermidade. Logo temos
os que non recibiron tratamento que estarían aquí, os que estaban co tratamento antes da inyección da terapia e despois da inyección da terapia. E que significa isto? Se os dades conta despois da inyección, estas proteínas de aquí son iguales ás de grupo control. Logo, estas nos poden valer para ver como funciona e se funciona o tratamento con este control de proteínas. Por exemplo, aquí temos a Víctor Álvarez e a Francisco Outero, que é da Facultade de Farmacia. Con eles temos 2 patentes xa establecidas para mellorar estes tratamentos. Porque non só, tengo esta proteína que é un bon marcador, tengo un tratamento, cal é o problema? No morquio, o que se produce unha alteración nos osos. Pero o problema é que os osos non chega ao sangue. Entón, se non chega ao sangue, como vai chegar isto que lle metemos unha inyección e está aí o pobre rapaz 4 horas e total non lle chega e rapidamente o fígado filtra todo? Bueno, pois temos 2 patentes con nanopartículas. Nestas nanopartículas resulta que envolven a droga e fai chegar ao oso, ao sistema nervioso central, etc. De feito, fixemos unha colaboración, mandamos a Víctor a Estados Unidos con Shinju Tomatsu en Baltimore para que traballase cunhas ratas especiales. E ten moitos traballos xa publicados. E para rematar, decir que o noso grupo, con Mariluz Couce a cabeza, non só é líder en Metaver e parte do IDIS, un grupo con máis de 24 investigadores. Tamén somos líderes en medicina neonatal e de desarrollo, con 4 investigadores e 13 colaboradores, en neonatoloxía tamén, e sobre todo tamén no CIBER, que é do Instituto Carlos III de Investigación en Enfermidades Raras, con 10 investigadores. Tamén somos moi activos e desde o ano 22 Mariluz Couce é a editora dun libro que calquera que traballe en metabólicas en español o coñece, porque é o libro a manual de traballo en lengua española que é o diagnóstico e tratamento das enfermedades metabólicas hereditarias. Aí colaboramos todos os científicos que traballamos en enfermidades raras. Todos, e todos escribimos algún capítulo. Quería rematar isto poñendo un testimonio, porque aquí falamos de enfermidades e tal e cual, pero hai persoas detrás. Esta é María del Mar, que é unha paciente cunha enfermidade ultra rara. De feito, só hai 40 personas en España con esta enfermidade, que se chama incontinencia pigmenti. É unha lesión importante na piel. Non produce tamén alteracións na memoria, produce alteracións na motricidade, hemiparesias, etc. Padeceuna desde pequena, estuvo moitos anos en diagnóstico, final en Murcia lograron facerlle o diagnóstico gracias a un programa que é unha afectación deste gen, que está no cromosoma X, e non son perde as uñas, perde a piel, aí velas que está maravillosa, porque está moi ben. Cal é o problema desta xente? Pois que xa é bastante cruz ter unha enfermidade rara para que ainda por riba teña que na sociedade loitar contra discriminación, contra bullying, contra os pais dar explicaciones, porque como andaba cada día con feridas nas mans e nos pés, creían que a maltrataban, incluso tiveron problemas ca policía, etc. E tiveron moita axuda por parte dos pacientes. Aquí vos poño unha frase que dixo ela, mentras ela explicaba o seu caso, que raras son as enfermidades, pero non as persoas que as padecen. Isto hai que telo moi en conta, porque ten unha enfermidade rara, esta é unha rara, que foi, ela pobre xa comentaba o bullying que tiña de 2 supostas amigas que tiña. E nada máis, simplemente daros as gracias por haberme invitado, por estar aquí, é unha maravilla a atención que prestades, as caras de interés que tedes, decirvos que eu non sou máis que unha parte dun equipo que hai detrás, que hai moita xente traballando detrás disto, e quería dar as gracias aos impulsores deste tipo de cribado, que foron José Peña, José Ramón Alonso, que o tedes aí sentado, e José María Fraga, porque foron os impulsores, os creadores do Laboratorio de Metabolopatías e toda esta historia que os he contado. Moitas gracias.
Moi ben, bueno, dá gusto cando alguén se ve que é apaixoado na temática, porque eso se transmite tamén realmente. Estou seguro que todos e cada un de nós, durante a exposición de Cristóbal, emerxeron un montón de preguntas, de comentarios que queredes compartir con el. No meu caso, sí, pero, bueno, gustaríame que tamén vos puidades participar, o sea que, cando queirades, podemos levantar mans. Así es. Uno de los grandes problemas que tiene España es la falta de equidad y vino dado por la distinta evolución de las distintas comunidades autónomas. Pero así como a nivel político no hay entendimiento, entre los profesionales sí hay mucho entendimiento y de hecho es lo que le transmitimos cada vez que vamos a las asociaciones de padres, porque la inquietud es si mi hijo que tiene, nosotros por ejemplo hasta hace poco en Asturias no detectaban la enfermedad de la orina del jarabe de arce, la leucinosis, MSUD que se llama, pero como nos conocen y los médicos saben que estamos ahí y cuando tienen un problema nos mandan las muestras y nosotros lo diagnosticamos. ¿Cuál es el problema? Que pierden días, evidentemente, porque el niño ya aparece con sintomatología, no es lo mismo que cogerlo sin sintomatología. Y la evolución, pues mira, tuvimos una época muy dura donde la propia salud pública casi nos ponía a la prueba porque estaba muy influenciada
como decía José Ramón Alonso, por cierta gente que decía solo hay que hacer esto. Sin embargo, actualmente, desde que hubo un cambio importante, y yo lo siento, pero tengo que nombrarla porque es mérito de ella, Carmen Durán, que es la actual directora general de Salud Pública, ha creído firmemente en nosotros y nos ha apoyado, y yo creo que es mérito de ella también porque claro, tú puedes tener ideas, puedes poner encima de la mesa tu experiencia y tu capacidad, pero evidentemente estamos hablando de programas de salud pública. Detrás hay decisiones políticas y hay decisiones. Y ella apostó claramente por mejorar el cribado. De hecho, ahí estamos. O sea, en 2 años, hemos pasado con 5 enfermedades complejas que son difíciles de tratar y con tratamientos no precisamente baratos y que estamos asumiendo de una manera general, ¿no? Entonces, sí hubo momentos duros, pero actualmente, y yo creo que es justo decirlo, hay un compromiso importante en la Consellería, y de hecho está tirando de otras comunidades autónomas. Baleares acaba de publicar que lo va a ampliar también más, y Andalucía también. Es decir, es bueno ir tirando porque la gente se va convenciendo y va viendo con pruebas lo que hay, ¿no? Gracias, doctor. Bueno, muchas gracias. Bueno, primero, la conferencia, cuando ve estas cosas, se reconcilia con la vida, ¿no? y con la ciencia, sobre todo ahora que hay tanto internacionalismo, ¿no?, con respecto a tantísimas cosas. Mi pregunta es la siguiente: ¿cómo es el proceso cuando nace un niño? Se le propone a los padres, aunque no haya ningún tipo de síntoma, hacer el cribado. Hay muchas enfermedades que se diagnostican muy extrañas y que no tienen tratamiento. Entonces, imagino que se presentarán problemas de tipo ético a la hora de comunicarle a los padres qué tipo de enfermedad tiene y cómo se procede, cómo es el proceso. No sé, de las 7.000 enfermedades descritas raras, nosotros no cribamos las 7.000. Nosotros cribamos solamente un grupo de ellas, que tengamos un buen marcador y que tengamos un tratamiento. Si no podemos intervenir, es que ni la vemos, o sea, no buscamos ese marcador. Por ejemplo, yo qué sé, te puedo decir, para San Filipo, que es una de las MPS, no hay tratamiento efectivo. Nosotros no la buscamos, por eso buscamos solo la MPS1, no la MPS3, porque no hay tratamiento. ¿Que podemos intentar detectarla? Podríamos, pero no la montamos, o sea, no lo hacemos, porque volvemos a lo de antes. Lo único que haces es incrementar angustia, porque no hay solución. Entonces, ¿qué te ayuda a ti saberlo antes? Entonces, todas las que nosotros detectamos, todas tienen intervención, todas, y hay tratamiento efectivo. De hecho, en estos momentos yo puedo decir que hay 1.500 familias gallegas que se han visto beneficiadas por este cribado. Y digo familias porque, aunque el cribado está orientado a los niños, realmente tú date cuenta que vas a hablar con una pareja o con una madre que ha tomado la decisión de la reproducción, y es muy importante para ella conocer que es portadora o no de una enfermedad grave, y está tomando decisiones de reproducción, pues le va a ayudar a sus decisiones futuras, ¿no? Alguna cuestión máis? Genética molecular se plantea dirigida en determinados casos, y para qué en una unidad de metalopatía si hay un servicio de genética molecular. Es en colaboración con el servicio de genética molecular. De hecho, la extracción del exoma lo hacen ellos. El problema es que, así como una técnica bioquímica te puede costar 5 euros por niño que analizas, una técnica de exoma te anda en los 150, 200 euros. Entonces, está muy limitado, pero los fondos son limitados. O sea, el Instituto Carlos III, tú tienes que hacer una memoria, créedme, es un dolor de cabeza, porque hay que razonar todo, demostrar todo y tal, y convencerlos para que te concedan el dinero. Y como es para muchos centros, parece mucho, pero es poco. O
O sea, 1 millón de euros parece mucho, pero no es mucho, pues te da para poca cosa. Entonces, lo que hemos hecho, lo que queremos hacer en la primera fase es un coste-efectividad. Entonces, lo que hacemos, en principio, vamos a hacer solo 300 pacientes. Entonces, lo que hacemos, de hecho, el éxito ha sido tal que hemos tenido que parar, porque cuando Lluís, el becario que tenemos, que está entregando el predoc, perdón, que tenemos, que está entregando los consentimientos informados, venía sorprendido, porque todas las madres a las cuales se les presenta diciendo, mire, quiere participar, todas firmaban, y en el compromiso, además, se les deja bien claro que solo se le va a informar de las variantes patogénicas. Las variantes que no tienen significación ni nada no se van a informar, porque no sabemos, no queremos meternos en ese berenjenal por los problemas éticos que puede haber. Y sí es cierto que hay problemas también en la relación genotipo-fenotipo, y ahí está la epigenética también. Pero bueno, es una cuestión experimental que aceptan y que firman. No se lo hacemos indiscriminadamente a todos los niños. Es un estudio en concreto para sentar las bases, pues como hicimos con el FIND en su momento para las MPS, pues ahora para un cribado genético. ¿Pero lo hacéis en niños en principio sanos? Sí, sí, sí. Cualquier niño que nazca se le hace. Empezamos con exoma y el gran proyecto que tenemos a nivel nacional es con genoma, es decir, también las partes no codificantes. Para que nos hagamos una idea, el genoma es muy importante porque, vamos a ver, imaginaros que mis dedos, este es el DNA, ¿no? Es el DNA y lo que hace es genera una proteína, y para generar una proteína, esta es la parte de fuera que llamamos el exoma, pero por dentro hay más que me da forma. Entonces yo si cojo esto, lo pongo en tinta e imprimo, veréis que me aparecen las puntas de los dedos. Vale. Si yo estudio solamente las puntas de los dedos, que eso es lo que es el exoma, digo, este niño no tiene problema. Pero ¿qué ocurre? Puedo tener un problema en la parte intrónica, que se llama. Entonces, si hago ahora la impronta, resulta que la proteína no es igual, porque le falta esta parte. Pero si yo solo estudio esta parte, digo, sí, la tiene. Por eso es importante estudiar todo el genoma, porque hay partes que es que no sé si te he entendido. ¿Éticamente te genera algún trauma o lo No. ves como absolutamente asumible sin ningún tipo de... Sí, asumible, porque nos hemos centrado en 300 enfermedades que tienen tratamiento. Solo nos centramos en esos 300, son 600 genes ligados a 300 enfermedades. Pero lo hacéis en eso. Sí, pero eso no lo ves. ¿Dónde van a aparecer otras enfermedades? No, porque no lo ves. Tú haces un estudio, vamos a ver, entonces, mira, un exoma entero supone más de 2 teras de información. En estos momentos es más caro almacenar 2 teras de información que analizar y hacer el exoma. Gracias por la intervención. Mi pregunta es, de todas las enfermedades que detectáis, ¿cuál es la de mayor prevalencia? Con diferencia el hipotiroidismo congénito, pero que es antiguamente llamado cretinismo, que ya no se llama así porque sabéis que las palabras siempre... Bueno, la propia fenilcetonuria se llamaba imbecilitas fenilpirúvica. Entonces, esas palabras de uso médico acaban siendo con un carácter peyorativo y entonces acabó siendo hipotiroidismo congénito. Es 1 por cada 2.500, pero tenemos otras más también prevalentes. La fenilcetonuria anda por 1 por cada 15.000, por ejemplo. La MCAD, la MCAD por 20-30.000. Tenemos la galactosemia. Y luego hay, digamos, grupos etarios más prevalentes. Por ejemplo, en los gitanos, la MCAD y la galactosemia es bastante frecuente. Y nosotros lo vemos por los apellidos. Ya por el apellido ya lo confirmas casi. Pero es una realidad. Igual que los marroquíes, argelinos y tunecinos, por ejemplo, tienen muchas MPS. Y los de origen subsahariano, que es el origen de la drepanocitosis, son los que tienen más drepanocitosis, hemoglobina S. Porque es que volvemos, es filosofar un poco, ¿no? ¿Una mutación es enfermedad o no? No, depende. Es un factor protector contra la malaria, por ejemplo, el tener la hemoglobina S.
Entonces, aquellos que son portadores de la hemoglobina S, literalmente no les infecta la malaria. Entonces, como factor protector, fueron llevados como esclavos a América y a nosotros nos vienen desde Centroamérica. Y entonces tenemos aquí población. De hecho, el portador, lo que es el FAS, que es hemoglobina FA y S, que lleva el portador de la S, tiene una prevalencia muy alta aquí en Galicia, ¿eh? Te podría decir que hay bastantes. No te puedo dar una cifra porque te mentiría, pero es bastante prevalente. Moi ben. Bueno, pois, se vos parece, pechamos aquí o debate. E, bueno, simplemente en agradecemento en nombre de todo o Ateneo, gustaráme entregarche, Cristóbal, os meus parabéns persoais, os parabéns en nome de Ateneo este pequeno obsequio. Muchísimas gracias a vos.